Ola, como están? A Xustiza volvelle dar un duro golpe ao Concello de Santiago. A xuíza Ana López Suevos estima que existen indicios de delito na decisión da Xunta de Goberno de pagarlle o abogado Adrián Varela, imputado, como saben, na Operación Pokémon. A titular do Xulgado de Instrución número 1 de Santiago rematou a instrución do caso e agora podería sentar no banco dos acusados os 7 concelleiros que firmaron esa decisión. Na reunión daquela Xunta de Goberno participaran 7 dos 13 concelleiros do PP e acordaron pagarlle a defensa a Adrián Varela. Finalmente, como lembrarán, o propio concelleiro de Deportes renunciou a esa medida, cando o caso saiu á luz pública. O Goberno sempre defendeu que tomara a decisión amparado por un informe do secretario do Concello que sinalaba que a medida era legal sempre que se cumpriran os requisitos establecidos polo Tribunal Supremo. Eses requisitos serían que o concelleiro fora declarado inocente ou se arquivara a causa e que a súa imputación tivera que ver co exercicio das súas funcións públicas. Agora, a xuíza sinala que no caso de Adrián Varela non se cumpre ningún deses requisitos, polo que poden existir indicios de delito. 7 concelleiros afectados son Amelia González, Juan de la Fuente, Cecilia Sierra, María Pardo, María Castelao, Francisco Nolla e Luis García Bello. O fiscal ten agora 10 días de prazo para formular escrito de acusación. Un auto da xuíza López Suevos que non tardaba en valorar a oposición. O BNG cree que hai responsabilidade política nos concelleiros que participaron nesa Xunta de Goberno e que tomaron a decisión de pagarlle o abogado a Adrián Varela. Para os nacionalistas, que non haxa dimisións é todo un desprezo á cidadanía. O PSOE vai máis alá e pide a intervención de Alberto Núñez Feijóo e máis. Paco Reyes asegura que existen informacións que apuntan a que o presidente da Xunta podería ordear intervir o Concello de Santiago se se abre xuízo oral. O voceiro socialista amosouse moi preocupado pola lamentable situación na que se atopa o Concello e que se agravaría ca posible apertura dun xuízo oral contra os concelleiros imputados polo caso da defensa de Adrián Varela e que de darse esta situación o Código Ético do PP obrigaríalle os 7 dis a dimitir. Por iso, Paco Reyes pídelle a Alberto Núñez Feijóo que tome cartas no asunto. De feito, o edil fala de informacións que apuntan á intención do presidente de intervir o Concello. Quen ten a responsabilidade, quen ten que dar unha resposta, e, polo tanto, nos convidamos a don Alberto Núñez Feijóo a que, dunha vez por todas, tome unha decisión con respecto ao noso Concello, pero o que sí quero decir é que, diante dunhas informacións que nos teñen chegado o Grupo Socialista, é que, dende logo, o que nos rexeitamos é unha solución baseada na intervención do noso Concello por parte da Xunta de Galicia. Mire, o noso Concello merece, como mínimo, un respeto. O voceiro do PSOE insinúa que a mellor solución para o Concello de Santiago sería a convocatoria de eleccións e pídelle á Xustiza a máxima celeridade. Pola súa parte, o BNG, por boca de Elvira Cienfuegos, non quixo entrar a valorar se houbo ou non delito. O que ten claro é que sí hai responsabilidade política. Nos entendíamos xa daquela, e volvemos a reiteralo, que sí que hai responsabilidade política de quen fai a proposta e de quen adota a decisión. En resumo, que nos entendíamos que sí son culpables, cando menos, de desconsideración, de falta de respeto, de desprezo á cidadanía, porque se adota esta situación nun momento en que xa había unha grave preocupación social en relación ás distintas imputacións que había no caso Pokémon. A concelleira do Bloque lembra que xa se pediron decisións políticas ao respecto que caeron en saco roto. Elvira Cienfuegos cree que o Goberno non pode seguir falando de normalidade e puxo de exemplo asuntos como o Centro Sociocultural de Brandía ou a Rotonda de Galeras, casos que amosan que a xestión deste executivo está ao límite. Iso dende a oposición e dende o Goberno, a única valoración que puidemos recoller hoxe foi a do concelleiro Francisco Nolla, un dos imputados. O edil recoñece que recibiu con sorpresa o auto da xuíza porque consideraba que este caso tiña escaso percorrido. Ademais, confirmou que os 7 concelleiros imputados decidiron presentar un recurso conxunto ante a Audiencia Provincial antes de que a Fiscalía se pronuncie ao respecto. Fran Nolla insistiu, ademais, en que a Xunta de Goberno actuou guiándose por un informe da Secretaría do Concello. Non esperaba que tivera tampouco recorrido, entón de momento hai que esperar e agardar o recurso de apelación, porque aí eu creo que xa se vai entrar no fondo do asunto
Entón, aí sí que aí xa se vai poder falar con maior claridade de a que nos estamos referindo, non, con esta imputación. Creo que falo no meu nome, tamén no dos meus compañeiros, que temos a conciencia super tranquila, preocupado por isto, pois sería ridículo, non? Que está caendo noutros sitios, xa non a tema político, pero a xente sen poder traballar, eu creo que isto é preocupado en absoluto. Deste auto da xuíza Ana López Suevos falaremos no preguntoiro ca voceira do Goberno con María Pardo. Falamos agora doutros asuntos de actualidade. O BNG anunciou hoxe a presentación dunha moción relativa á celebración o día 8 de marzo do Día Internacional da Muller. Desta vez as reivindicacións do bloque teñen que ver ca nova lei do aborto. O BNG, que levará esta moción a todos os concellos nos que ten representantes, quere que os distintos gobernos locais de Galicia demanden ao Executivo de Mariano Rajoy a derogación da norma de interrupción do embarazo que agora está en trámite no Congreso e no Senado. É unha das preocupacións do bloque xunto ca desigualdade salarial e a reducción de recursos para a dependencia. Na iniciativa, os nacionalistas tamén fan referencia á Xunta e ás leis de apoio á muller embarazada e a lei de apoio á familia e á convivencia. Ademais, segundo explicou Elvira Cienfuegos, fan un chamamento á participación na manifestación do día 9 de marzo convocada pola Marcha Mundial das Mulleres. O BNG, que ven desenvolvendo accións de rexeitamento do anteproxecto en solitario ou con outros grupos, chama a participación na manifestación convocada pola Plataforma Galega polo Dereito ao Aborto o día 9 de marzo en Compostela e no ámbito institucional vai presentar no Pleno unha moción para, por unha parte, demandar da Xunta de Galiza a derogación da Lei de Apoio á Muller Embarazada e a Lei de Apoio á Familia e á Convivencia e, por outra parte, demandar do Goberno do Estado a retirada do anteproxecto de Lei Orgánica para a protección da vida do concibido e dos dereitos da muller embarazada. En Galicia hai unhas 35.000 persoas que padeceron un ictus e cada ano pódense detectar entre 5.000 e 7.000 casos novos. Por iso, a Asociación de Dano Cerebral Sareda quere concienciar a poboación da necesidade de previr esta doenza. Hoxe, o colectivo instalou unha mesa informativa no Hospital Clínico. Informar de que é o ictus e de como pode preverse era o obxectivo da Asociación de Dano Cerebral Sarela, que esta mañá estivo no Hospital Clínico para alertar da gravidade dunha doenza que lle afecta a 35.000 galegos. E que, aínda que é a primeira causa de morte entre as mulleres e a segunda entre os homes, moitos non teñen aínda moi claro que é un infarto cerebral. Unha lesión que se produce no cerebro polo taponamento dos vasos sanguíneos ou pola súa rotura, as células quedan sen oxígeno e morren. Entonces aí, se perden moitas funcións que son importantes para a autonomía diaria. Un pouquiño para previlo, por exemplo, moi importante controlar a tensión arterial, o colesterol e logo tamén o que a xente a veces comenta, todos sabemos de unha vida sana, sin sedentarismo, etcétera, etcétera. Coidarnos un pouquiño tamén, non? Os ictus poden matar, pero tamén provocar discapacidade. Sábeo moi ben Mercedes, que hai 7 anos sufriu un infarto cerebral. Despois de moito esforzo, camiña apoiada nunha muleta, desafiando os que lle dixeron que quedaría en cadeira de rodas. Verte que non andas en unha silla de ruedas, de tener habitualmente hacer tus cosas, ya no poder hacer nada, debes derrumbarte. Pero ahora vemos que ahora ando, llevas un tiempo, no es decir, te da hoy y ya mañana estás bien. No, no es una gripe, hay que pensar que es paso a paso, un poco lento, pero bueno, se consigue. Para Mercedes foi fundamental o apoio de Sarela, tamén o é para os familiares dos enfermos que grazas á asociación poden seguir cas súas vidas. Para mí foi primordial, porque senón non podría traballar eu, porque senón tendría que quedarme na casa ao cuidado dele. Entonces, ao ter así un centro a donde ir, pues sempre tes outra vida aparte de dedicarse ao enfermo. Aquí, pues, ao mellor salen con pañales ou con a medicación, tes que adaptarte un pouco a eso. É que, segundo os enfermos e familiares, as administracións quedanse curtas no seu apoio. Por iso, Sarela organiza numerosas actividades e préstalle tamén apoio psicolóxico aos doentes. Unha vez ao mes, o colectivo acode a un centro sanitario de Santiago para informar das causas do ictus e das súas posibles consecuencias. Do Hospital Clínico imos ata a residencia de maiores de Volta do Castro. A Talía chegaronse hoxe os bombeiros, a policía e o 061 para participar nun simulacro de incendio que foi todo un éxito.
Con este simulacro quíxose comprobar que a orde de mandos funciona correctamente se produce unha emerxencia. Dende a Consellería de Traballo explicaron que o simulacro foi realizado por unha dúcia de figurantes e afectou únicamente o primeiro andar da residencia. Aínda que o dispositivo tivo lugar ás 11 da mañá, a proba era relativa a un suposto incendio pola noite, polo que participou o persoal correspondente a ese turno. Ata a residencia desprazáronse os bombeiros de Santiago, o 061, Protección Civil e a Policía. Naceu con 40 socios e un orzamento de pouco máis de 1.000 pesetas e hoxe manexa un presuposto de máis d'1 millón de euros. A Cámara de Comercio cumpre este 25 de febreiro 125 anos e faino cas mesmas aspiracións que lle deron orixe, defender os intereses dos empresarios, pero tamén os do conxunto da cidadanía. O actual presidente da institución, Jesús Asorei, fixo hoxe un repaso polos logros da Cámara e tamén polas súas demandas presentes. O 25 de febreiro de 1889, Olimpio Pérez convertiuse no primeiro presidente da Cámara de Comercio de Santiago. Lideraba un grupo de 41 empresarios convencidos de que era precisa unha institución que loitara polos seus intereses e polos do conxunto da cidadanía. E para iso manexaban un presuposto de pouco máis de 1.000 pesetas. 125 anos despois, a Cámara agrupa 28.000 licenzas fiscais de 32 concellos e conta cun orzamento de 1,2 millóns de euros. O seu actual presidente Jesús Asorei reivindica a importancia da institución e advirte dos perigosos efectos da Lei de Cámaras que está tramitando o Goberno estatal. Van a ser de cotas voluntarias e van a defender obligatoriamente, é dicir, son corporacións de dereito público, teñen que defender os intereses generales e non van a ter ninguna compensación. Levamos 4 anos sin financiación, é dicir, levamos 4 anos subsistindo que economía que tiña cada Cámara. Son moitos os logros da Cámara de Comercio nos seus 125 anos de historia. Son nos últimos tempos a institución promoveu a reforma da Praza de Abastos, impulsou a creación do Rexistro Mercantil e da Oficina de Tráfico de Santiago, puxose á fronte das reivindicacións en materia de infraestructuras e contribuiu ao acordo con Ryanair para que operara desde Lavacolla. A defensa do aeroporto foi e segue sendo unha das teimas da Cámara, que agora reclama tamén que se poña en marcha a estación intermodal. E a xente non colle no pequeno espacio que hai onde se despachan os billetes e a cafetería, non colle a xente que está esperando un tren, non? A parte, a incomodidade que hai que baixar unhas escaleiras, pasar un trozo de sótano e subir unhas escaleiras para coller o tren para ir a Madrid, porque o ascensor collen 2 personas e 2 maletas no ascensor. É dicir que é totalmente necesario. Outra das reivindicacións da Cámara de Comercio ten que ver co Pexón de Santiago. Jesús Asorei quere que na próxima legislatura se afronte a remodelación do Plan Xeral. Pasaremos da crisis que temos agora de construción e encontrarémonos con un plan urbanístico totalmente imposible de desarrollar e inservible para levar a cabo. De cara ao futuro, Asorei fai un chamamento aos empresarios para que arrimen o ombreiro e axuden a manter a Cámara de Comercio outros 125 anos. E xa está aquí o Antroido. As celebracións en Compostela arrancarán o sábado ca colocación do meco no Pazo de Vendaña, na Praza do Toural. Desta vez, o famoso porco aparece cortando eses brotes verdes dos que tanto se fala. A cita grande do Carnaval será o desfile do martes de Antroido. A previsión é que non chova. A unha semana do Día Grande do Antroido, o Concello presentou oficialmente a programación para este carnaval que comeza o sábado. Fará o cachegada do meco á Praza do Toural, acompañado das comparsas a Ruliña del Araño e os conformistas de Conxo. José Luis Méndez repite como autor da figura que este ano fai unha alegoría sobre a saída da crise. Xogar un pouco a crítica de que parecía que sí que había brotes, pero parecía como que alguén os houbera cortado e que habían desaparecido. A alegoría é esa, precisamente, vese como unha maceta que representa a economía e o meco fai neste caso de chapodador dos brotes verdes. A palabra chapodar non se utiliza en toda Galicia, pero hai certas zonas nas que sí, e refírese eso, a podar a nivel do chan, o sea, cortar por abaixo, non a segar a ras de terra.
O domingo pola mañá haberá un concerto especial para os máis pequenos da man da Banda Municipal de Música. Pola tarde celebrarase o tradicional Festival Infantil de Disfraces na Sala Capitol. Pero sen dúbida o máis esperado é o desfile do martes de Antroido, para o que se espera un día soleado. Para nós o día grande, como non, é o martes. O martes é o día do desfile, que ademais xa podo adiantar, porque dixeron onte de Meteo Galicia que en principio parece que vai vir bo día. De feito, bo día, incluso falaban de día primaveral. Dixeron onte en directo, entón, bueno, esas son as noticias que temos. A verdade é que peor día que o ano pasado é casi imposible. Entón, bueno, se a verdade é que o ano pasado participou moitísima xente, houve moitísimas comparsas, aínda así, co día que estivo, pois, nos contamos que con que mellore un pouquiño, pois a verdade é que vai ser pois un grandísimo éxito, non? Por primeira vez os xenerais da Ulla abrirán o desfile no que se van repartir premios por valor de máis de 12.000 euros. Xa no mércores pecharánse os festexos ca queima do Meco. Por certo que unha filloeira del Estedo estará na Praza Roxa na fin de semana e o luns e o martes na Alameda. Facemos aínda unha parada na Casa da Parra que acolle nova exposición titulada A Maré. Trátase dunha mostra comisariada por Fátima Otero que reúne máis dunha dúcia de pezas do artista Lito Portela. Ir a Maré significa nas Rías Baixas e recoller os obxetos co mar arrastra a praia. E deses paseos polo seu morrazo natal xorden as obras de Lito Portela que dende onte se poden ver na Casa da Parra. Boias, esqueletes de gaivotas, cunchas... Son os obxetos que o artista reproduce para darlle unha maior escala e dobres significados. Non son crevas porque él recoge esos materiales, pero los hace es nuevo, modelando materiales, la ductilidad de materiales blandos que después se eleva a gran escala. Como a gran escala son realizadas esta concha que tenemos aquí. Es una alusión evidentemente a la concha de Santiago, pero en una segunda mirada es muchísimo más. Ven estos elementos tan sensuales, eróticos, el erotismo irradia por toda la sala. É que a mostra está baseada no medio mariño, pero cun fondo de sensualidade e cun punto surrealista. Ademais, o artista amosa a través das súas pezas a súa preocupación polo medio ambiente e mesmo pola situación económica. Ademais de Lito Portela e de Fátima Otero, na presentación da mostra participou o conselleiro de Educación e Cultura Jesús Vázquez. A exposición permanecerá na Casa da Parra ata o 16 de abril. Pois ademais de visitar esta mostra na Casa da Parra, teñen outras cousas que poden facer en Compostela. Dámoslles algunhas ideas na nosa axenda. Imos ver tamén que nos depara o tempo. Cóntanolo Meteo Galicia. Pedras de Santiago ofrécelle a información do tempo. Galicia quedará mañá nunha zona intermedia entre dúas borrascas, así nas primeiras horas teremos chubascos que desaparecerán pola tarde e regresarán máis intensos pola noite. As temperaturas mínimas baixarán, pero as máximas manteránse sen cambios significativos. Os ventos serán frouxos do oeste. O xoves comezará con chuvias que irán remitindo co paso das horas. Pola noite chegará unha nova fronte que deixará chuvias febles. Os ventos serán frouxos do oeste e as temperaturas subirán de xeito moderado. No venres os ceos estarán parcialmente cubertos pola mañá con chuvias febles e intermitentes. Pola tarde as precipitacións serán máis generalizadas. Os ventos serán do suroeste moderados en xeral e as temperaturas baixarán.
Mañá en Santiago teremos ceos con intervalos anubrados e chubascos que só darán unha tregua pola tarde. Os ventos soprarán do sudoeste, frouxos pola mañá e moderados pola tarde. As temperaturas mínimas baixarán ata os 3 graus e a máxima quedará en 11. Para os xoves agárdanse ceos con intervalos anubrados e chuvias pola mañá e pola noite. Os ventos soprarán moderados do sudoeste e as temperaturas subirán, sobre todo as mínimas. No venres os ceos estarán anubrados con chubascos, os ventos serán moderados do sudoeste e as temperaturas baixarán lixeiramente. Pedras de Santiago ofreceulle a información do tempo. Pois que a información do tempo rematan as novas, non se movan que regresamos nun minuto co preguntoiro. Hoxe, como dicíamos antes, ca voceira do Goberno compostelán, con María Pardo.